9:33 minutos xa desta mañá e vamos a falar de lingua galega, porque nesta casa pois estamos a piques de clausurar a segunda tempada do programa Fala que Fala, pois co que percorremos 8 centros educativos galegos, foron 2 por cada provincia, o fixemos da man da Secretaría Xeral da Lingua con este programa de fomento do galego entre a mocidade, en concreto, pois entre o alumnado de secundaria, co que visitamos o IES Luis Seoane en Pontevedra, o CPI Virse da Saleta en San Cristobo de Cea, o IES Francisco da Viñarrei en Monforte de Lemos, o IES Cacheiras, o IES Castelao de Vigo, o IES O Ribeiro de Ribadavia, o CPI Doutor López Suárez de Friol e o CPR Plurilingüe San Xosé de Cluny aquí en Santiago de Compostela. E o vindeiro mércores, pois vamos a facer unha gran festa do galego para festexar con todos os alumnos e alumnas que participaron con nos nesta segunda tempada do programa Fala que Fala, pois unha gran festa do galego que celebraremos na Cidade da Cultura, e teño aquí nos nosos estudios a Valentín García, que é o secretario xeral da Lingua. Que tal? Moi bo día, Valentín. Hola, moi bo día, Sara. Como encantado estamos? de estar aquí en Radio Libre, como sempre, falando do Fala que Fala e todo aquilo que sexe de interese para a nosa lingua galega. Bueno, a segunda tempada co que percorrimos xa 8 centros en total, xa van 14 entre a primeira e a segunda tempada, e a verdade é que é moi enriquecedor, un gustazo pois poder estar compartindo coa mocidade todo o que compartimos nesas 2 horas de directo, que non son só 2 horas de directo, senón que logo tamén pois quedamos con eles gravando esas palabras para o dicionario galego da Líder coas súas palabras favoritas, e tamén eses reels pois con usos correctos e incorrectos do galego, con cousiñas sobre a cultura galega, e a verdade é que foi un verdadeiro placer estar nestes 8 centros. Sí, a verdade é que sí, seguiremos a máis centros, porque esta actividade forma parte da programación que nos facemos por centros para falar galego máis alá das aulas, o que é intervir nos espazos de socialización que lle chamamos, que é o tempo de recreo, o tempo de lecer, e o tempo en que eles tamén fan unha actividade que nos últimos anos ten moito pulo, que son as radios escolares, verdade? Empezaron os nenos e as nenas a facer unha actividade tan didáctica, tanta utilidade na súa expresión oral como é facer radio. Claro, cando chegan os estudos de Radio Líder ao centro, con todo o dinamismo que lle imprimides, e o que eles para eles supón tamén pois poder proxectar as súas voces, pero moito máis alá, a súa actividade, as súas os seus propios centros, non? Por medio dunha emisora comercial, pois para eles é todo un reto, unha experiencia que non se lle esquece na vida, e se isto se fai poñendo en valor a lingua galega, se fai en lingua galega, pois é unha experiencia moi enriquecedora, por iso Fala que Fala, creo eu, que ten tanto éxito, que o comprobaremos nesa gran gala final, onde xuntaremos a todos os centros na Cidade da Cultura, nesa explosión xenérica que é a lingua galega e as oportunidades que ela nos dá, e a necesidade de fomentar o seu uso dentro da xente máis nova. Claro, nestas iniciativas, pois, como Fala que Fala, o que comprobamos foi que nalgúns dos programas, pois, despois achegábanse nenos e nenas, pois mira, eu a partir deste programa quero propoñer unha nova iniciativa no centro, pois para fomentar o uso do galego entre os meus compañeiros e compañeras. En concreto, me lembro dun delegado que nos dicía: quero levar a cabo iniciativas para fomentar o galego, e que foi neste programa o que me saltou o chip de dicir, pois vou a propoñer ao centro pois unhas novas iniciativas. Pois sí, claro, moitas veces cando falamos de lingua ou de outras materias é precisamente cando xorden as iniciativas, ideas, as postas en común, e se fan sinerxias tamén moitas veces, verdade, que é iso tan necesario, é dicir, nos centros temos un bo nivel de adquisición de competencias nas materias de lingua, de literatura galegas, doutras materias non lingüísticas que se dan tamén en lingua galega, pero faltanos a xeneración de entornos de uso, é dicir, unha vez que saen da aula, por dicirlo de algún xeito, falan en castelán, porque socializan en castelán, sobre todo nos colexios de entornos máis urbanos. E aí é onde temos que incidir, facer que cando nas actividades extraescolares, pois iso, nas radios escolares, nas actividades que teñen que ver ca súa socialización, que empreguen
o galego, o que empreguen un pouco máis o galego, non? Sí. E iso é unha programación, unha proxección fundamental das políticas lingüísticas que estamos levando agora mesmo no ámbito do ensino e fora do ensino tamén, porque repito unha vez máis, nesa educación non formal, nesa educación das actividades extraescolares é moi necesario tamén isto, é dicir, que o galego estea presente tamén no deporte, tamén nas manualidades, tamén nos talleres, no ocio e no tempo libre, nas tecnoloxías, como non, é dicir, temos que levarlles o galego tamén a todos esos sitios para que eles poidan facer unha vida normal en galego. Nos espacios de lecer tamén é que o alumnado pois usa moito as redes sociais, non? E, sin embargo, sí que en algúns dos programas nos dicían que nas redes sociais aínda lles custa un pouquiño máis o uso do galego. As redes sociais pois son un dos instrumentos que lle permiten eles facer un mundo máis pequeno, non? Como dicimos nós. Entón, claro, as redes sociais asocianse xa coa comunicación con moita xente que está fora de Galicia, que non son galegofalantes, que non son persoas cando menos en contacto coa nosa lingua. Xa para non falar de persoas de outras latitudes, outras culturas que ni siquiera tampouco están co castelán, xa entran outras linguas como pode ser o inglés, etc. As redes sociais, igual que pode ser unha gran oportunidade para a lingua galega, porque tamén nos permiten que calquera persoa poida expresarse con naturalidade ou poida comunicarse en lingua galega, tamén é certo que digamos que fan o multilingüismo fano máis acusado, non? Máis acentuado, fan que se note máis a presenza de outras linguas naqueles tamén se comunican e tamén interactúan. E que importancia teñen pois nese ámbito os creadores de contido, por exemplo? Moito. Se somos quen de xenerar contidos e de crear contidos en lingua galega, eses contidos todos sabemos o que pasa despois pois no mundo virtual e nas redes, digamos xa agora coa chegada da IA, non? Da inteligencia artificial. É dicir, os contidos xeneran outros. Entón, se a parte inicial, digamos, ou partes iniciais están en galego, é moito máis fácil que logo se xeneren, que daí se deriven outros contidos tamén en lingua galega. Por iso é tan importante, eu sempre insisto moito, en que fagamos as búsquedas en galego, que subamos contidos en galego, que se xeneren contidos, que interactuemos, porque o tema agora é que as máquinas aprenden, e as máquinas saben, non? Entón, elas saben tamén en que lingua lle estamos falando, e toman nota de todo, pero tamén do idioma en que estamos falando. Por lo tanto, canto máis búsquedas xeneremos, canto máis contidos subamos en lingua galega, máis serán conscientes as máquinas de que estamos facendo uso da lingua galega, que a lingua galega é unha lingua con potencial, con forza, con músculo nas tecnoloxías. Por lo tanto, ese é un labor de todos, que podemos facer de unha forma moi fácil. Cando facemos unha búsqueda en Google ou calquer outro buscador, facela en galego, para que Google saiba que estamos utilizando galego e que somos galegofalantes. Hai que falar as máquinas en galego. Claro que sí, as máquinas agora saben en que lingua falamos e agora xa empezan a contestarnos, xa empezan a falar elas tamén. Entón, se falamos en galego, elas vamos contestar en galego, claro que sí. É verdade, ou nas centralitas, non? Que a veces se quere que fale en galego, prema... Pois é moi importante esa opción. Esa opción é moi importante, porque a centralita quédase co dato. Claro. E sabe que de tantos miles de entradas de consultas que lle entraron, pois tantas son en galego, por tanto que teñen que mirar, teñen que coidar, teñen que perfeccionar o uso da lingua galega, porque todo, hoxe neste mundo todo se mide en inputs, en likes, en un número de usuarios e usuarias. Entón, cantos máis detecten eles que estamos falando galego, tamén máis atención lle prestarán á lingua galega, é algo fundamental. Valentín, estamos nun mes como o mes de maio, o mes das letras galegas. Como foi a celebración desta data tan importante? Pois moi ben, é moi intensa, moi bonita, ca figura de Begoña Caamaño, e con alta participación, sobre todo en ámbitos que teñen que ver cos que ela máis traballou. A comunicación, ela foi locutora de radio, sí, xornalista, a literatura, como non, como sempre é sitio habitual xa todos os autores, non? Nas súas dúas grandes novelas, publicadas pola editorial Galaxia, pero tamén outros, a Begoña activista, a Begoña feminista, este ano está tendo un gran componente, un gran peso do mundo da igualdade e dos dereitos da muller, tamén de todos os ecosistemas naturais, culturais. A Begoña Caamaño poucas cousas lle foron alleas, e a pesar de que tuvo unha vida corta, porque desafortunadamente morreu moi nova, pois estuve implicada en un montón de moitísimos movimentos que hoxe seguen tendo vigor, ben, tal como ela os planteou, ou nas súas derivadas, porque ao fin e ao cabo é o que dicimos sempre, non nada novo baixo o sol, sempre son cuestións que se reiterativas, que teñen que ser obxecto tamén de reflexión e de aprendizaxe da figura de Begoña Caamaño. Dentro deste Día das Letras Galegas, tamén aquí en Santiago celebrouse unha carreira pois moi especial, como Carreira Camiño das Letras, que era xa pois a 12ª edición, é unha cita que mestura
cultura, deporte, lingua, historia, gastronomía tamén, porque tiña tamén pois esas degustacións de ternera gallega. Sí, a carreira das letras é unha carreira que, para quen non a coñece, é moi atractiva, porque ven desde o Pico Sacro á Cidade da Cultura, non? Une dous elementos definitorios do que é a contorna de Santiago, pero claro, separados na historia por case miles de anos, non? Sí. É dicir, a bella tradición da traslatio, como dicías ti, do Pico Sacro, a Raíña Lupa, o dragón, os bois bravos, os touros bravos que se converten en bois e que traen ao apóstolo ata Santiago, non? Esa baixada, digamos, ata a Cidade da Cultura, que é pois un entorno arquitectónico totalmente distinto, moito máis moderno, de vanguarda, de creación cultural. Entón, quixemos coa carreira de letras unir eses dous elementos tan simbólicos e tan como digo, definitorios do entorno para ter letras, cultura, lingua, deporte, paisaxe, historia, sí. E tamén pois, é un momento tamén de lecer, hai carreiras para maiores, para nenos, repártense libros a todos os participantes, hai degustación tamén de gastronomía típica de Galicia. Bueno, é algo que organizamos en colaboración con Prensa Xurdir, que con moitas entidades, concellos, que está dando un resultado magnífico, e outra forma de celebrar as letras tamén. Unha forma de celebrar o Día das Letras Galegas en movimento. Pois sí, movéndose bastante, porque hai que correr. Sí, había que correr. Esta semana pois anunciaba o conselleiro de Cultura que se presentará o vindeiro mes a actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Sí, é un documento moi ambicioso, un documento no que é un pouco como a clave de bóveda do proceso que puxamos en marcha hai 2 anos do Pacto pola Lingua. O Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega levaba 20 anos sin actualizar, o último que temos é do ano 2004, que xa era un plan tamén moi ambicioso, moi completo, pero agora agardamos que a sociedade pois, perciba esta nova actualización que nos imos presentar do plan como algo atractivo, como unha carta de navegación, como unha folla de ruta, non? A hora de aplicar políticas lingüísticas dende a Xunta de Galicia, e non só dende a Xunta de Galicia, porque isto implica a sociedade no seu conxunto, non? É un plan xeral para a sociedade, onde está unha parte moi importante das máis de 700 medidas que vai ter, nos toca aplicalas á administración, pero tamén aí hai para, como digo, para o tecido asociativo, dentro do ámbito cultural, o económico, o turístico, o comunicativo, o docente, por suposto, o tecnolóxico, tantos ámbitos da nosa sociedade no que temos que impulsar a lingua, e na que a lingua ten que estar presente e impregnando continuamente pois ese proceso que temos para reforzar o noso idioma propio na nosa sociedade. A lingua ten que estar presente en todos os ámbitos, e Valentín, gustaríame pois comunicarte que na gala de clausura do Fala que Fala tamén vamos falar de música en galego, porque unha das iniciativas que tamén surdiu pois nos programas de Fala que Fala foi que a idea de facer unha lista de Spotify pois con todas as recomendacións da rapazada, pois do que lles gusta escoitar, dos artistas galegos, das bandas galegas, porque estamos nun momento moi dulce da música galega. Pois sí, a mí parece unha magnífica idea, porque este momento de eclosión que estamos tendo de música en galego é fundamental, e hai que aproveitala, evidentemente, para impulsala, para consolidalo, e para que sexa unha gran oportunidade como é para a nosa lingua, non? Se somos capaces de que a xente máis nova cante en galego ou teña como referentes da súa música máis moderna e máis de vanguarda a lingua galega, pois estaremos ante un movimento que é singular en toda a historia da lingua galega, verdade? O momento que estamos vivindo na música e tamén en gran medida no audiovisual, coas películas, produtoras galegas están triunfando en todo o mundo, pois é algo importantísimo, non? E, polo tanto, esa lista de Spotify, pois teremos que darlle pois toda a visibilidade que poidamos, para que moitas veces a xente nova, que é a que nos ten máis ao día nos seus gustos e nas tendencias que todos sabemos que pasan moi rápido, non? Sobre todo para os que xa temos algúns anos, non? Necesitamos ese apoio, ese arrastre que teñen eles sobre os seus gustos, para que
por medio de Radio Líder e de Fala que Fala, pois que nos fagan como unha especie de observatorio tamén de toda esa tremenda creatividade que pode dar tantas posibilidades para a lingua galega. E que non podo avanzar moito máis porque hai sorpresas, e vamos facer temos que descubrirlo na gala. Exactamente, unha gran festa de clausura desta segunda tempada do programa Fala que Fala, que a verdade é que estamos a preparar con moitísima ilusión pois para que o vindeiro mércores a Cidade da Cultura pois se converta un ano máis no epicentro deste programa e do fomento da lingua galega entre a mocidade. Pois Valentín García, vémonos o mércores. Pois vémonos xa moi pronto nesa gran festa da lingua galega que vai ser o Fala que Fala, para falar cada vez máis. Para falar cada vez máis en galego. Pois moitísimas grazas, Valentín García, foi un placer recibilo de novo aquí nos nosos estudios e vémonos o vindeiro mércores na Cidade da Cultura. Moitas grazas a vos, a toda a audiencia de Radio Líder, e moitas grazas a Sara por esta magnífica entrevista. Vémonos moi pronto xa. Grazas.